Son moitos os motivos polos que os nacionalistas se opoñen á reapertura da mina de Touro, xa que din suporía un grave prexuízo medioambiental para toda a Ría de Arousa e para a súa produtividade. Eso vai desembocar directamente ao río Ulla. E o río Ulla, todos sabemos, é o que fai despois a Ría de Arousa. Os perigos son medioambientais para todas as especies, para a fauna e para as especies acuícolas que hai en todo o río e despois en toda a Ría de Arousa, para todos os manantiales, para as augas superficiales, para as augas subterráneas, para a xente que ten, para todos os povos que teñen os puntos de captación de auga potable en ese Ulla, son 12 concellos. Pensamos en Vila García, Valga, Ponte Cesures, Padrón, Rianxo, Boiro, A Pobra, Ribeira, moitos concellos que teñen aí a captación de auga potable. Eso tamén afectaría, como podemos ver tamén, desde o punto de vista da saúde, e como non tamén afectaría desde o punto de vista económico. Aquí na Ría de Arousa, ben vedes, todos, como dixen ao comezo, vivimos directa ou indirectamente do que produce esta ría, e entonces pues vemos ameazadas toda esa producción. Ademais de levar a pleno unha moción para instar ao goberno autonómico a desautorizar a reapertura, os nacionalistas organizaron un acto informativo que terá lugar este xoves. Convidar dende aquí a toda a veciñanza, non só deste concello, sino de toda a comarca, porque como xa se dixo, por desgracia, está toda a comarca afectanos a todos, e convidalos a asistir ao acto que vamos a ter aquí o xoves ás 8:30 no Centro Social do Cabo da Cruz, un acto no que intervirán o compañeiro Carlos Ansoar, estará o presidente executivo da Asociación Ecologista ADEGA, estará tamén Xosé Luís Rivas Mini, o deputado do BNG no Parlamento Galego.